pois sempre é un orgullo poder presentar un festival que ten tanta importancia e trascendencia no mundo da cultura galega como son as Socivigas. Hai tempo pois xa presentamos un pouco pois, un avance de como iban ser as liñas e tamén a apertura para ese concurso de curtas internacional no que se reconvirte pois, nesta edición, por eso se chama a edición ano cero. Para nós é importantísimo que a xente participe, que veña ao auditorio sobre todo, pero dende logo pois hai unha parte que xa é un éxito real, como foi a participación no que son os concursos. Vimos unha amplia participación internacional, vai haber estreos no Carballiño, e dende logo pois tamén se vai traballar co público escolar, que é unha forma tamén de chegar a centros máis novos ao mundo da cultura, tamén, neste caso, pois, o cine, e que sepan pois, que tamén nas curtas mañá poden ser tamén ou son potenciais creadores de cultura